Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Códax. Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Cando escolles o noso peixe, o noso marisco, moves a nosa xente. Moves os nosos mariñeiros e as nosas mariscadoras. Moves as nosas bateas, as nosas lonxas e os nosos barcos. Moves a nosa industria, a nosa gastronomía e, sobre todo, moves a nosa economía. Cando mercas os nosos peixes e mariscos, moves Galicia. O mar que nos move. Xunta de Galicia. Que tal? Como están? Sexan benvidos unha semana máis a este Verán Verán, o programa máis refrescante e divertido desta época do ano, realizado e producido polo canal Rías Baixas dende Sanxenxo. O tempo non acompaña, pero temos moitas cousas que contarlles e moitas actividades que ofrecerlles nesta época estival. En primeiro termo estará connosco unha xornalista, Lucía Taboada, que coñece moito das redes sociais, tamén do Celta e das mulleres imperfectas. Tamén estará connosco María Garrido para falarnos dos xoves de Codas e tamén de todas as actividades que temos por diante dende estas adegas das Rías Baixas. E tamén estará connosco a diseñadora Cristina Ribeiro. Todo isto na compañía das mellores reportaxes. Estaremos na Festa do Pemento de Oímbra, na Festa Hortera de Porto do Son e en moitos máis lugares. Antes de nada, tomen boa nota, facebook.com/programa Verán Verán. Síganos a través das redes sociais. E agora sí, tomen asento porque xa comezamos. E comezamos este Verán Verán, antes de nada, dándolle as grazas tamén ás televisións que colaboran con este espazo. Estamos falando de Localia Vigo, de Radio Televisión de Ferrol, de Canal Ribeira Sacra e de Telemiño. Grazas por estar connosco un verán máis. E agora sí, iniciamos esta primeira parte falando de actividades. Sanxenxo é sinónimo de praia, de ambiente, de sol, pero bueno, tamén é sinónimo de facer moitísimas actividades neste concello e, se non, vexan a seguinte reportaxe da nosa compañeira Alba García, que creo que o pasou moi ben. Ímola ver. Hola Silvana, hoxe ímonos a divertir e moito, porque Sanxenxo ten de todo, ten praia, ten terrazas, ten bo ambiente e tamén aquí pódense facer moitas actividades. Así que hoxe, co bañador posto, imos aló. Estamos con Iago, monitor de Jet and Bike, que nos vai a contar cales son as actividades que facedes aquí na escola. Pois nos dedicámonos máis que nada ao alquiler de embarcacións, todo o que teña que ver co mar, motos de agua, lanchas, todo tipo de embarcacións. Despois temos cousas recreativas para nenos como un twister, unha manta, paracaídas, diferentes actividades. Para todas as idades, supoño, non? Sí, claro, por suposto, todas as edades. Non fai falla, por tanto, ter tan moita experiencia, non haber ido antes. No, ningunha. Nós aquí damos unha clase previa de uns 15, 20 minutos, a moto é fácil de manejar. E despois nada, con que sigan as indicacións, que nós aquí sobre todo miramos pola seguridade do cliente sempre, e con que sigan as indicacións que nós lles damos é suficiente. Ti xa o probaches, non? As motos de auga ou non? Sí, bueno, de hecho fue él mi monitor y muy bien, la verdad. Que te pareceu a experiencia? Muy divertida y se te hace muy corto. O sea, salí un trayecto de una horita o así y se me hizo súper corto, ¿no? El tiempo ahí pasa volando y llegué aquí con ganas de irme y volver otra vez. Bueno, Iago, onde me metiches? Onde que temos que facer agora? Pois ahora, mira, aquí neste pantalán é onde encargamos a xente, metémola na lancha, o twister está fora en mar aberto, collemos o twister, enganchámosla á lancha e de aí pasamos a xente da lancha para o twister e de aí a disfrutar. Teño que ir, non é Tes que ir. obrigatorio? Obligada, obligada. Veña, imos logo. Agárroche o micro xa se queres. Ve. Bueno, Silvana, imos a probalo a ver que nos parece. Isto vai por ti, o que fago eu polo canal Rías Baixas. Imos aló. Bueno, Silvana, a experiencia estivo moi ben, pero non paramos, así que ahora imos ás motos de auga. Pois nada, estamos con Cristina, que acompañoume hoxe nas dúas actividades que fixemos. Que tal, Cristina? Moi ben, era a primeira vez tamén, como a ela. Bueno, tiñalle algo de respeto a ambas, pero bueno, o twist sí que é un pouco máis atrevido, pero bueno, de todas formas lévase genial e non é para nada peligroso. E as motos é un pouco máis de adrenalina, pero bueno, cos monitores lévase genial, bueno, non debería de nadie ter medo, é unha tarde moi diferente e boa. Recomendamos, polo tanto, a xente vir aquí. Recomendadísimo 100%, a verdad. E por si fora pouco, Silvana, despedímonos cos Rikers. Ata logo! Pois moitísimas grazas á nosa compañeira Alba García por esa reportaxe. Xa vemos que en Sanxenxo temos moitas actividades para levar a cabo e aí quedamos tamén con esa actividade, con esas Rikers. A ver o que nos achega ao longo deste verán a nosa compañeira. Nós abrimos agora o noso tempo de entrevistas neste verán. Facémolo dende aquí, dende o Náutico de Sanxenxo, tendo en conta o tempo que temos fora, mellor sitio que este non o hai neste concello. E que comezamos o tempo de entrevistas falando agora cunha gran entendida do deporte, cunha gran entendida concretamente do Celta, das redes sociais, das mulleres e da vida en xeral. Coa xornalista da cidade olívica, Lucía Taboada. Lucía, moi boa tarde. Boa tarde, que tal? Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. En primeiro termo, así para entrar un pouquiño en materia, contanos como está indo o teu verán. Esta semana, non, que ves de Madrid, creo que o tempo non acompaña moito, non? Un clásico, venir yo y que llueva. Pues muy bien, pues disfrutando de la tierra de otra forma. Aunque no haga bueno, pues comiendo, bebiendo, disfrutando del paisaje, estupendamente. Bueno, damos as gracias a Lucía por estar aquí e para coñecela un pouquiño máis. Imos a facer un pequeno percorrido, Lucía, dime un poquiño, cando tes claro ti que o teu é o xornalismo? Dende ben pequeniña, teño entendido, non? Sí, la verdad es que sí. Es lo típico que dicen de la vocación que te nace de pequeña, pero en mi caso creo que fue así. Desde muy pequeña tuve claro que quería dedicarme al periodismo y no dudé en ningún momento de qué carrera estudiar y la verdad es que tuve mucha suerte porque luego además me acompañó la profesión, así que... Pero sí, siempre me gustó mucho escribir y leer, así que siempre tenía muy claro que quería hacer periodismo. Falaremos da escritura nuns intres, pero eu quería falar agora a túa relación co mundo das ondas, co mundo da radio. Remataches a carreira, comezache na cadena SER en Madrid, e alí te quedaches, o teu recunchiño, non? Por así decilo. Sí, la verdad es que sí, acabé la carrera, empecé haciendo prácticas en el programa Vivir que son dos días y tuve mucha suerte porque no fueron los mejores tiempos, justo terminé la carrera en el año 2009, en plena crisis, hubo muchos ERES en todos los medios de comunicación, no era el mejor momento para acabar la carrera, digamos, pero tuve bastante suerte y conseguí ahí un huequito y hasta hoy, que sigo en la SER, ahora mismo estoy en Hoy por Hoy, pero vaya, mucha suerte. Al final también es estar en el momento en el que a lo mejor se abre un hueco porque alguien se va o que te hacen un contrato Es un pouco tamén cuestión de suerte. Bueno, falábamos de Lucía, que podémola escoitar en Hoy por Hoy, pero bueno, a partir de setembro, como ela ben decía, vai a ter vida, non? Sí, en septiembre empiezo en La Ventana con Carlos Francino, entonces voy a tener horario de tarde y voy a eliminar los despertadores, que tengo 4 consecutivos. Porque, Lucía, dinos ti a que hora, porque moito se queixa, pero ti a que hora te despertabas todos os días? A las 3:45, 3:45. 3:45 da mañá. Arriba. Luego 3:50 y ya en 3:50 ya era como forzando, pero vaya, antes de las 4 sí, todos los días. Bueno, pois imos a falar agora, Lucía, eu quería falar da túa relación cos medios, moita xente coñecerá a través do Twitter, tes máis ni menos que 50.000 seguidores, non? Como se leva isto de ter tantos seguidores a través do Twitter, Lucía? Bien, con normalidad absoluta, no sé, no te cambia la vida nada, por tener seguidores, no te regalan nada, no... Bien, al final es un sitio más donde expresarte, un sitio donde... Yo Twitter lo utilizo sobre todo como vía de escape para pasármelo bien, porque lo utilizo sobre todo de forma humorística. Entonces, Eso che iba a decir, non? Cal é a túa relación co Twitter? É dicir, que tipo de información podemos atoparnos de Lucía Taboada no Twitter, que xa poden seguir todos vostedes, que é moi divertido ademais, é moi aconsellable. Pues a nivel periodístico, por supuesto, es una herramienta poderosísima. Todos los políticos, por ejemplo, están en Twitter mientras, por ejemplo, el presidente de Estados Unidos sigue utilizando Twitter como principal fuente de comunicación, pues Twitter va a seguir existiendo. Entonces, a nivel periodístico es una herramienta muy valiosa para seguir a compañeros, para seguir noticias. Hay muchas noticias que se siguen en vivo a través de Twitter. Pero yo luego además la utilizo a nivel, pues, para entretenerme, porque hay mucho talento en Twitter, mucha gente muy divertida. Entonces lo utilizo para cuando sucede algo, pues para, como vía de escape, para comentar la actualidad de otra forma, dándole una vuelta, y hay mucha gente que también lo hace. Entonces a mí me resulta, por ejemplo, debate de investidura, otra forma de seguir un debate de investidura A outra cara, non? Que da, sí, que máis la otra cara, justo. O cualquier otro acontecimiento de actualidad, pues es muy divertido e entretenido seguirlo a través de Twitter. Bueno, falamos do Twitter e falamos da túa relación coas letras. Xa dixeches que dende pequeniña tamén se che gustou moito. Eu teño o placer, ademais, de coñecer a Lucía dende ben pequeniña e como xa dixen un día, e volvo a repetirlo, sempre a lembro, pois inmersa, non, nos seus libros, que lle encantaba dende pequena ler. A día de hoxe sígueche encantando ler e tamén escribir, non, Lucía? Sí, bueno, más leer que escribir, lo hago mejor, creo. Pero sí, he tenido la suerte de poder publicar varias cosas y el último, el libro del Celta, que supongo que ahora comentaremos. Pero sí, siempre me gusta mucho leer. Me sigue gustando, lo que pasa que ahora hay menos tiempo. La vida adulta es más complicada. Un poquiño máis complexa, non? Bueno, pois falamos, imos do primeiro para de cara ao final. Como sempre, lo de sempre. Gran seareira do Celta tamén dende pequena eu preguntáballe agora, eres do Celta? E despois, sempre a pregunta que lle facemos, decía, non, son do Celta e son do Celta, xa está, e de ningún equipo máis. E punto. E este libro, que nos conta? Cando nace e por qué tamén? Contanos, Lucía. Pues el libro pertenece a la colección Hooligans Ilustrados, que es una colección de libros del CAO, en el que ya hay un montón de títulos de grandes periodistas como Manuel Jabois, como Eric González, etcétera, etcétera. Y del Celta ya había un libro publicado de Alfonso Armada. Lo que pasa que el libro de Alfonso habla de otro Celta, del Celta además de su generación, de los 60, y a mí me propusieron escribir el libro, sobre todo porque buscaban un poco la óptica también femenina, porque no había escrito ninguna chica en la colección hasta el momento. Eran Curioso tamén, ¿no? 19 libros y eran todos escritos por hombres, y las primeras en escribir fuimos Marta San Román y yo, que Marta escribió del Racing y yo del Celta. Entonces yo creo que buscaban como una perspectiva también más femenina de ese acercamiento al fútbol cuando yo tenía 5 años y me hicieron socia. Y aparte también buscaban, pues, un poco el libro de mi generación, ¿no? Es un libro muy generacional al final, de los 90, del 2000, que aunque no seas del Celta te vas a sentir representado con cosas que cuento en el libro, porque no es un libro específicamente solo de fútbol, se habla de muchas más cosas, es un poco tu memoria sentimental ligada al equipo, entonces al final hablas de muchas cosas de tu generación, con las que has crecido, claro. Pois contanos un pouquiño que nos podemos contar, no? Que anécdotas, que xogadores, imagino que Gudelj estará por aí polo medio, no? Hombre, por supuesto. Gudelj, falo de ti, falo de Paula que temos por aí, acórdome canto lle gustaba a túa irmán Paula Gudelj. Muchísimo. Estuvimos en un cumpleaños de mi hermana, por sorpresa nos llevaron a su casa, a mi padre, y vamos, nunca lo olvidaré eso. Pues sobre todo lo del Celta de los 90 y del 2000, inevitablemente, porque es el Celta que yo más viví. Entonces hablo más a lo mejor del Celta del Eurocelta, del Celta de Karpin, de Mostovoy, de Gustavo, de el Celta luego ya de Makelele, el Celta que jugó luego se clasificó para la Champions por primera vez y que a la vez descendió. Luego también hablo de la segunda fase europea del Celta ya con Berizzo, de la cantera, del esplendor de la cantera. Yo he tenido la suerte de que desde como me hicieron socia del Celta con 5 años, ya en los 90 me pilló toda la parte buena del Celta. O sea, yo he vivido los años buenos, el esplendor cuando hacíamos un fútbol glorioso. Es verdad que también el declive del descenso a segunda, justo esa temporada que jugamos la Champions, que fue una decepción absoluta, o por ejemplo las dos finales de Copa perdidas, que también las trato en el libro. Pero es cierto que me tocó una época del Celta muy buena, entonces la recorro a nivel personal en el libro. Y ahora, también hablo un poco de la época que estamos viviendo ahora, que es una época yo creo que un poco de transición. Bueno, falamos do Celta, falamos de muller, eu quería preguntarche tamén, xa decías, non, que dentro de esta colección que eres ti e outra chica, as únicas mulleres, non, que estás metidas neste do fútbol. Eu lembro nunha charla que escoitei de ti que cando decías que che gustaba o fútbol que che facían como unha enquisa, non? E que sabes de fútbol? Entonces, poñíanche a preguntar, pois, contra quen xogou España na final de... É así a día de hoxe, sigue pasando esto, Lucía? A ver, cada vez pasa menos, porque es muy habitual ya que seas chica y te guste el fútbol, pero es verdad que a lo mejor si lo dices a nivel profesional, ¿no? Que a lo mejor quieres dedicarte al periodismo deportivo siendo chica, el baremo siempre es un poco diferente. Yo creo que todavía falta, hay mucho machismo todavía en el periodismo deportivo. Y, por ejemplo, todavía no hemos conseguido que ninguna mujer narre un partido de fútbol en España, que es algo que ya ha pasado en otros países y que supongo que pasará en algún momento aquí, pero todavía está por llegar. Ya no es tanto que la gente te mire extraño por decir que eres una gran aficionada al fútbol, que ya no pasa, sino como que a veces tienes que demostrarlo más que ellos. A eso me refería, xusto. Claro, pues eso, pues tienes que demostrar algo que en ellos se presupone que sí, que les gusta el fútbol y ya está, no suelen tener que demostrarlo. Nosotros a lo mejor tenemos que demostrarlo un poquito más. Ese salto todavía falta por darlo, pero se dará, ¿eh? Porque ya se está avanzando mucho, pero todavía es cierto que, por ejemplo, a mí me encantaría que en la cadena SER o en cualquier otro medio, pues una chica narre una final de la Champions, por ejemplo, o una final de un mundial, que es algo que todavía no ha sucedido, pero yo estoy convencida de que sucederá. En Brasil, por ejemplo, ya sucedió, en el pasado mundial, o sea que pouco a pouco. Bueno, pois seguro, agardamos que así sexa. Lucía, preguntarche, temos aquí máis títulos de Lucía Taboada, libros divertidísimos que pagan moitísimo a pena. Na actualidade, estás inmersa en algún outro traballo? Estás inmersa en disfrutar do verán, que tamén é necesario das túas vacacións? Ou en que anda? A que No, andas? por ahora estoy tranquila porque el libro salió en mayo, Hai o sea poquiño, sí. que tiene 3 meses de vida, así que todavía estoy amamantando al bebé. Al bebé, o teu bebé, verdade? Así que todavía dentro de unos meses ya veremos, pero por ahora estoy en periodo de calma. A ver qué viene. Bueno, falábamos destes outros dous libros que son moi divertidos teño aí de Dejar de amargarse para imperfectas, Hiperconectados, Fuera complejos para imperfectas. Cóntanos un poquiño en que nos introducimos, por así dicilo, nestes outros libros que temos tamén no mercado. Pues no tiene nada que ver con el libro del Celta, evidentemente. Dejar de amargarse y fuera complejos es una colección que hice y me propuso Planeta como Moderna de Pueblo, la humorista, la diseñadora gráfica, y es una guía ilustrada de forma bastante, distendida, divertida, de los complejos y de las preocupaciones que tenemos hoy en día, ¿no? Entonces intentamos de relativizar todos los dramas y esa necesidad de estar a todo que tenemos constantemente, y lo hacemos de una forma además yo creo que muy amena, porque es un libro gráfico con 5 personajes que recorren todo el libro. Y el libro es eso, es una especie de guía de autoayuda sin ser una guía de autoayuda al uso, porque no somos psicólogas, evidentemente, pero sí que hemos hablado con psicólogas para hacer la documentación del libro. Y bueno, yo creo que la gente se ha sentido muy identificada con las cosas que contamos, porque también son muy generacionales. Y el libro ya tiene 4 años y ahí sigue con la 5ª edición y muy contentas. E longa vida, non? Y larga vida imperfectas. Y el personaje sigue teniendo su proyección en Mujer Hoy, que tenemos una columna mensual, así que el personaje sigue vivísimo. Y nada, muy contenta con el libro. Y ya el libro Hiperconectados. de Hiperconectados, es un recorrido sobre lo que ha sido el desarrollo de las redes sociales desde su creación hasta hoy. Y cómo vivimos en una burbuja hiperconectada y cómo nos afecta a nivel personal esta hiperconexión. Bueno, pois quedamos con todos estes libros que temos no mercado, Lucía Taboada. Podémonos seguir a través das ondas, iso sí, neste mes de agosto estaremos pola mañá, pero xa a partir de setembro en La Ventana con Carlos Francino na cadena SER. Lucía, moitísimas gracias por estar connosco. Antes de despedirte, quería preguntarche por que comida che gusta, por exemplo, de aquí de Galicia, os pementos, por exemplo. Gústanche os pementos de De Padrón ou non? Sí. Gústanche? Sí. Bueno, pois a veces sí, a veces también. Imos falar de pementos, pero non os de Padrón, imos achegarnos ata Ourense, imos ir ata a festa do pemento de Oímbra. Alí estivo o noso compañeiro Tito Escudero. Quedamos coa súa reportaxe, pero antes brindamos polo Celta e por Lucía Taboada. Moitísimas grazas, saúde, Lucía. A ver si hay copa de verdad y no de cristal. Efectivamente. Moi boas, amigos de Verán Verán. En Oímbra me encontro celebrando unha nova edición da Feira do Pemento. Son moitos e moitas os que se achegan para degustar este delicioso produto, desexando probalos todos. Véxote aquí, mans á obra, Feira do Pemento en Oímbra. En Oímbra, sí señor. Levamos 21 anos facendo esta feira, estamos moi contentos, temos bo produto, e todo moi ben, moita xente, que é o que queremos, moita xente. Unha preguntiña. Para que saiba o pemento tan rico, tan sabroso, tan jugoso, cal é o secreto? O secreto non se pode dicir, un cociñeiro non se pode dicir o... É o aceite, o Un aceite... A cociñeira... Todo influi, todo influi. Na fila pa coller o pemento. Sí, xa levamos aquí 20 minutos pa coller os pementiños. Tiñan que ter 4 ou 5 fritosas máis, que eso tiña que funcionar. Bueno, están aí traballando desde as 9 da mañá. É certo, pasan moito calor e sufren, pero tamén nós temos que estar esperando, temos o pulpo na mesa e non podemos comer. Tamén. Vale. Como está vendo aquí esta feira do pemento aquí en Oímbra? Isto é unha maravilla. Solo que están un pouquiño mal aquí organizados para facer os pimientos, además do resto, unha maravilla. Collichedes o mellor sitio, a sombra, pa comer o pemento. Home, claro, hai que aproveitar. Pero mira, é o primeiro ano que vindes a esta feira ou xa levades máis tempo vindo á feira do pemento aquí en Oímbra? No, venimos cada año. Somos de Cataluña, pero venimos todos los años, sí. Comer e beber é o que hai que facer nestas feiras. É un placer, non? É logo. Que tal estos pementos aquí en Oímbra? Estos están buenísimos. Pero xa comiches ou aínda estás... Eu, aunque non os coma, sei como saben, pois como todos os anos. Aínda os vou comer. Sabes cantos pementos se están repartindo hoxe? A ver se sabedes. Pois miles. Miles de sacos. Miles de sacos. Xa non quedaban aí, na fila. Quedábanlle tres sacos solo. Mira que están ben bos. E con este calor o pemento... ¡Viva o pemento e viva Coimbra! Ana, alcaldesa de Oímbra, boas. Hola, que tal? Bo día. Bueno, moitísima xente, unha nova edición, o Cheo. pemento cheo. A verdade é que sí, que cumprimos 22 anos e eu creo que eso que se nota, que pasamos a maioría de idade e cada ano é máis a afluencia de xente que vén a esta carballeira do Oímbra a disfrutar do pemento, da súa gastronomía e de todas as posibilidades que ofrece o Concello de Oímbra. Isto é unha feira para vivir en familia, temos actividades para os nenos, pois durante todo o día hai hinchables gratuitos, temos aí tamén as chicas da ludoteca que están tamén pois pintando os nenos, facendo globos, e é unha forma de vivir, pasar un domingo en familia por neste entorno que é a nosa carballeira, degustar os pementos e outros produtos que ofrece a nosa gastronomía. Atopámonos con Pepa, que coordina un pouco aquí estos pratos que levan como ingrediente o pemento. Non pode faltar nestos pratos, non? Non falta ningún deles. O pemento é o ingrediente principal nos platos. Unhes levan máis, outros levan menos, pero é o principal de todo. Moitos pratos vexo por aquí. Sí, en total este ano presentáronse 25 pratos. Cada un, xa como vistes, podestes comprobar, cada un é distinto, naide se copia, nin naide fala con naide dicindo que plato fas tú ou que plato fai o outro, e ao final todos salen completamente distintos. O máis importante de todo é que todos participen. Bueno, homes, mulleres, nenos incluso, e todos os días participa xente do propio concello e incluso algún de fora do concello tamén participa. Temos autora a Carla, que fixo o indio de pementos. Sí, fixen con a axuda da miña nai. Con unha sandía e con pementos de Oímbra. Pero bueno, fixeches unha obra, ti dixeches, teño que pór pementos e puxeches aí toda a cosecha, está moi ben. Sí, como as plumas do indio para facer un bo indio de pementos para que destacara. Xa conseguín o meu pemento aquí nesta feira en Oímbra. Desexando comelo xa. Despedímonos ata outro reportaxe. Adeus! Pois moitísimas grazas, Tito, por esta reportaxe. Vaia pintaza que tiña ese pemento de Oímbra. E nós, nestes intres, e co seu permiso, dende este náutico de Sanxenxo no que nos atopamos, imos a tomar uns minutiños de descanso, pero antes de nada imos a presentarlles o noso grupo da semana. Con eles estivo o noso compañeiro David Valverde e eles son The Velvet Crab. Quedan coa súa música e axiña estamos de volta aquí neste Verán Verán. Que tal, Silvana? Moi boas. Xa estamos no set musical do Verán Verán deste 2019 no Parque da Praia Panadeira e acompáñame este grupo musical composto por Adrián. Que tal, Adrián? Hola, boas, que tal? E por Amber tamén. Que tal, Amber? Hola, que tal? Amber, imos ter que falarlle en castelán porque ten unha combinación un pouco así especial. Nai valenciana, madre valenciana, Sí. Ti naceches en Jersey, en Gran Bretaña. Sí. Como acabas aquí en Galicia? Pues llevo como 5 años aquí, así que entiendo el gallego mucho. Su familia es de Villajuán y habla mucho gallego ahí. Yo acabé aquí porque estudié español y me mandaron pasar un año en España y me pusieron aquí en Cambados, bueno, aquí cerca. Y pues me enamoré del sitio y de este hombre aquí y no me mudé de aquí. Ya eres como una gallega más. Sí, no, sí, adoptiva, digamos, sí. E Adrián, un pouco como nace The Velvet Crab, que como vos chamades? Nace dunha fusión de conocernos ambos, vamos a ver, ela chega a Galicia fai 5 anos, ten unha raíz valenciana, pero non había descuberto Galicia, entón Velvet Crab significa nécora, queríamos un nome para o grupo que fora de aquí. Ela, a base de ila introducindo neste mundo musical, porque eu xa tocaba de antes, foi perdendo a vergoña e acabamos aquí. E sobre todo vos facedes o que son covers, non? O sea, versións de cancións que van dende un rango de que rango tedes nos covers que facedes? Rango a que te refires? Por exemplo, dos 70 en adiante, dos 80 en adiante, máis cancións de actualidade, por estilos. Grandes clásicos, da igual o ano, temos temas desde os 60 ata os 2000, pero suelen ser grandes clásicos, sobre todo moi dos 90, tocamos moito dos 90, Sí. Como Alanis Morissette, como Britney Spears, este estilo de música, facemos versións de todo tipo. E Amber, todos son covers, tenéis algo propio, alguna canción propia, algo que queráis sacar o...? Pues estamos en ello, estamos componiendo, es un proyecto que hemos empezado, pero por ahora no lo hemos expuesto al mundo, así que, pero sí que estamos en ello. Pois imos ver se sacan algunha cousa propia, se non deixámoslles con The Velvet Crab. Was afraid to fly. Ironic, don't you think? It's like rain on your wedding day. It's a free ride when you've already paid. It's a good advice that you just didn't take. And who would have thought it figured? Well, life is a funny way of sneaking up on you when you think everything's okay and everything's going right. Ooh, well, life is a funny way of helping you out when you think everything's gone wrong and everything blows up in your face. Yes. Traffic jam when you're already late, and no smoking sign on your cigarette break. It's like 10,000 spoons when all you need is a knife. It's like meeting the man of my dreams, then meeting his beautiful wife. And isn't it ironic, don't you think? A little too ironic. And yeah, I really do.